A Coruña, ano 1916. O barrio da Gaiteira, preto do Peirao, era un fervedoiro de traballadores, mariñeiros e vendedores ambulantes que loitaban cada día por gañar o pan. Entre eles estaba José, un mozo de 18 anos que vendía cacahuetes e churros para axudar a súa familia, uns humildes labregos da comarca de Vilasantar. José percorría as rúas co seu cesto colgado ao pescozo, ofrecendo a súa mercadoría por uns poucos céntimos. Pero a vida na rúa non era doada. Había pandillas de mozos que sobrevivían a base de pequenos furtos. Un deles era outro José, coñecido polo alcume de Golfín. A historia que hoxe contamos comezou por algo tan simple e insignificante como un churro. Uns 8 días antes da traxedia, Golfín achegouse a José no Peirao e arrebatoulle un churro do cesto, fuxindo rapidamente sen pagar. Para un vendedor humilde, cada céntimo contaba, e aquel roubo non foi esquecido. Chegou o fatídico dia. Eran as 6 da tarde cando José, o vendedor, atopouse con Golfín nun curralón da Gaiteira. Golfín non estaba só, acompañábano Eduardo, outro José coñecido como Nacho, e Román. Todos eles formaban un grupo coñecido pola policía polos seus continuos furtos. Golfín achegouse a José para comprarlle un cartucho de cacahuetes sacando unha moeda de 10 céntimos. José, lembrando o roubo anterior, díxolle que quedaría co troco para cobrar o churro que lle roubara días atrás. A resposta da pandila foi imediata e violenta. Rodearon ao vendedor, roubáronlle varios cartuchos de cacahuetes, apedreárono e fuxiron rindo. Cheo de rabia e impotencia, José tomou unha decisión que cambiaría a súa vida para sempre. En lugar de continuar co seu traballo, foi á súa casa. Alí, guardado nun baúl, tiña un pequeno revólver cargado con 2 proxectís. Colleu a arma e saíu na busca de Golfín e os seus compañeiros. Atopounos preto da vía do tren. José exixilles que lle pagasen os 20 céntimos dos cacahuetes roubados. Pero eles só se mofaram del, enganaram-no e levaram-no por um caminho estreito que conducia ao lugar da cúbela. Alí, lonxe de miradas indiscretas, a tensión estalou. Golfín agarrou a José polo ombreiro esquerdo, rachándolle a blusa, e ameazouno dicindo que ía cobrar de vez. Os outros 3 mozos rodearon ao vendedor, pechando calquera vía de escape. Atemorizado, sentíndose acurralado e temendo pola súa vida, José sacou o revólver. Sen pensalo 2 veces, disparou a queimarroupa contra Golfín, que aínda o suxeitaba polo ombreiro. O mozo cambaleouse uns intres e caeu ao chan, ferido de morte. Os seus compañeiros, asustados, recollérono en brazos e levárono ata outro camiño onde intentaron darlle auga. Pero xa era tarde. Golfín perdera a vida por culpa dun simple churro e uns cartuchos de cacahuetes. Mentres tanto, José quedou alí, paralizado polo que acababa de facer. Cando comprendeu a magnitude da súa acción, rompeu a chorar desconsoladamente. Pedía perdón a gritos, asegurando que non fora a súa intención matalo, que só quería asustalos. A xustiza da época tivo que decidir sobre o destino de José. O Tribunal Popular, tras escoitar os testemuños e comprender o acoso e o medo que sufriu o mozo vendedor, deliberou durante media hora. O veredicto foi de inculpabilidade. José foi absolto considerando que actuara en legítima defensa ante a agresión da pandilla. Así remata a triste historia de 2 mozos chamados José, cuxas vidas se cruzaron fatalmente nas rúas da Coruña en 1916. Unha traxedia que nos lembra como a miseria, o orgullo e o medo poden converter un simple churro no detonante dun crime inesquecible.